encanta o nome das jornadas, no? A luz da ciencia, no? Porque eso que fai a ciencia, non, Jorge? Iluminarnos, non? Con coñecemento, que ademais un pode aplicar ao seu día a día. Podes aplicar a ciencia, o método científico, a calquer ámbito do día a día. E a verdade é que, bueno, Jorge, falou un pouco do que me dedico, eu, dende fai xa 10 anos, efectivamente, todos os días publico na Voz de Galicia. Eu son da escola de Juan Taboada, teño que decir, porque el é casi como o meu mestre, porque, bueno, empecé indo a Meteo Galicia moitos días eu empecé coa meteoroloxía dende cero e con Juan machacando, pois ao final fun facéndome un experto, me dixeron que fixera física, pero dixen, no, física non, a mí o que me gusta é comunicar, pero bueno, un doutorado cos físicos, se me aceptan, estaría encantado. E aí estou cos físicos. E, bueno, a medida, o sea, eu son o primeiro que fun aprendendo como funciona o clima e a meteoroloxía dende cero, entón, primeiro aprendes a importancia que ten a meteoroloxía na nosa comunidade e despois empezas a entender o desafío do cambio climático, non? E de repente chega a pandemia. E aparte do meu traballo na Voz, o sea, eu teño moito feedback cos usuarios que escriben, moitos deles para recordarse da miña familia, tes moito feedback, te das conta de que os galegos estamos obsesionados coa meteoroloxía, pero non sabemos como funciona a meteoroloxía, porque a meteoroloxía é unha cuestión dos físicos, non? E se queres entender como funciona o tempo, pois non é tan sinxelo. Todos falamos de política, do fútbol e do tempo, pero non é tan sinxelo. E tens que meterte moi a saco, e ao final, despois de tanto tempo, aprendes que o cambio climático é super difícil de entender, moi complicado de entender, moitísimo. Casi desafía a mente humana, a capacidade que ten o ser humano para entender un problema. Porque, fixadevos, a pandemia do COVID-19 non é nada difícil de entender. Hai un virus que mata xente, e aí se remataba aí, no? Logo, por suposto, hai matices, pero fixadevos a que se liou neste país e a nivel global co tema da xestión, ahora estamos coa teoría do virus, se hai unha teoría natural ou se foi un despiste nun laboratorio. Eu, personalmente, sigo defendendo e defenderei até que se demostre o contrario, que saí da naturaleza e que, de algún xeito, ten que ver con como nos estamos comportando, precisamente. Pero tampouco está confirmado. Non sabemos nin sequera se nós seremos capaces de confirmar se o COVID ten que ver incluso co cambio climático, porque a peste negra, por exemplo, se publicaron artículos que estaban relacionados con períodos de seca, pero que paper que se publicou artigos de aí 3 séculos, non sabemos o que está pasando. Fixadevos, a Revolución Francesa, 1789, eso aparece nos nosos libros de historia, pero se empezas a ver a influencia que ten o clima na historia, descubres que no ano 1781 explotou o volcán Laki, que provocou unhas colleitas durante moitísimos anos en Europa, e un dos países máis afectados foi Francia. E a Revolución Francesa foi unha revolución que se fixo na cidade de París. Que pasou? Que os alimentos que chegaban a París eran os excedentes da xente do campo. Cando houve eses anos de malas colleitas, que pasou? Os excedentes desapareceron. Os campesinos, o pouco que tiñan, o retiñan, cortouse o suministro do campo á cidade. A xente, que pasa? Que aí houve a ilustración. Xuntouse a fame coas ganas de comer. Bum! Estallou a Revolución Francesa. E o componente desa seca, deses desastres meteorolóxicos, foi clave. Eso mesmo está sucedendo en Siria. É moi difícil de ver porque é durante moitos anos, o sea, buscar unha relación, non hai unha relación directa, é moi complicado de saber que está pasando co clima e que vai a pasar. E un dos fenómenos que está aí no centro é a corriente en chorro, porque o que está provocando é un caos meteorolóxico en todo o hemisferio norte, e en Galicia en concreto, e está provocando, en realidade, a presentación, o título é "O tempo está tolo", esa é unha expresión que sempre utilizamos os galegos, o tempo está tolo, como dicindo, ao final lle quitas importancia o que está pasando, o tempo está tolo. Realmente, podría dicirse que sí, pero hai un responsable, e o responsable é a corriente en chorro, que está provocando, pois que efectivamente que vexamos cada vez situacións de tempo máis extremo, por exemplo.
ademais de situación de tempo extremo, de moitas formas, porque o jet stream está provocando, por exemplo, que teñamos temperaturas de locura, tal e como Susana nos amosou. Tamén pode provocar unha seca tremenda, como a que tivemos a reciente, que Susana mencionou, Vigo estivo rozando o colapso. Vivimos en España, non vivimos en un país africano. O sea, eso temos que aprender tamén do que está sucedendo. Os incendios, aquí en Galicia, unha verdadeira lacra o que está pasando en Galicia. Despois, o jet stream pode provocar chuvias torrenciais tamén e pode provocar que haxa invernos moi duros, episodios de tempo extremo de temperaturas baixas. Cada vez que hai un inverno máis frío, do normal a xente, esa é outra cosa que ten un cambio climático, que ten as súas propias paradosas, non? É dicir, unha vaga de frío en Xaneiro como Filomena está relacionada co cambio climático. Bueno, sí, o que está pasando é que a configuración atmosférica está cambiando e pode provocar que haga vagas de calor en inverno, no verán, vagas de frío moi intensas no inverno, pero incluso que teñamos temperaturas moi altas en Xaneiro. E logo tamén está provocando este tipo de imaxes que antes os amosou Susana. Non somos un territorio de borrascas, non somos un territorio de furacáns, e levamos varios anos xa con furacáns. Agora mesmo estamos pendientes de Larry, que non sabemos que vai a pasar con Larry. Larry está ahora mesmo no medio do Atlántico, e claro, non deberíamos esperar que viñera para a península, pero claro, como levamos tantos anos seguidos vendo furacáns tan cerca, pois estamos á expectativa de, oye, ven pa aquí o furacán. Evidentemente, chegará convertido en borrasca, pero, bueno, pode afectar a Galicia de xeito moi importante. Xa veremos que sucede. Entón, o jet stream está detrás, a nova circulación do jet stream está detrás de todas estas situacións. Como conectamos todo isto? É difícil, non? É dicir, o jet stream está detrás de Filomena, o jet stream pode estar detrás dunha vaga de calor moi intensa. Entón, logo, acordarse de todo eso, montar o teu propio puzzle, é realmente moi difícil, pero todo isto ten unhas repercusións. Ten unhas repercusións económicas, ten unhas repercusións na saúde, ten unha repercusión social, mortes, o sea, é moi difícil de explicar o cambio climático. Entón, para a xente é difícil entendelo. Para min é unha obsesión explicalo. Entón, fai un ano e medio, xusto antes de que empezara a pandemia, tiven a oportunidade, gracias a que estou facendo un doutorado, que estou facendo a Voz de Galicia, o traballo que estou facendo dende fai moito tempo, de ir á Antártida. E aí a miña idea era un pouco pois ter unha visión global do que está pasando no clima, porque ao final, se queres entender o cambio climático, tes que trascender o teu ámbito cercano. Cando queres pensar no cambio climático, non podes pensar en Galicia, tes que pensar a nivel global, e iso tampouco estamos diseñados para iso. Aquí en Cabana, o alcalde lle interesa ou lle preocupa o que pasa en Cabana, pero cando un pensa no clima non pode pensar así, non podemos ser parroquianos. Algo, por certo, que aquí en Galicia se nos dá moi ben. Pensamos que o tempo é o que pasa en Galicia e o que pasa aí fora, pero eso non é así. E na Antártida, a situación foi realmente extrema. Esta é a base Juan Carlos I, que está na base, na illa Livingstone, vale? Cando chegamos, non había neve ao redor da base. Fora un inverno moi seco, prácticamente non houve neve. Pero que, ademais, o mes no que estiven foi extremadamente cálido. O sea, realmente eu cheguei ali con un montón de roupa que logo dixen, Dios mío, o sea, nin mallas, nin leches. O sea, non pasei calor, pero tampouco pasei excesivo frío. Se registraron temperaturas de 11 grados, a temperatura máis alta dende que aí meten ali unha estación para medir os registros. Vale? Este era o panorama na illa de Livingstone. Un mes despois nos fomos a Decepción e a situación era exactamente idéntica. Vale? Nada de neve e, ademais, se registrou a temperatura máis alta dende que hai registros tamén na estación, 13,1 grados. Porque no verano, nesta zona da Antártida, a temperatura media está entre 1 e 2 grados. 13 grados, é unha anomalía positiva brutal, récord. Todo isto sucedeu mentras na Península Antártica, na base Esperanza, en Argentina, se alcanzaron 18,1 grados, a temperatura máis alta da que se ten coñecemento na Antártida. E ao final estás ali, ti ali, vivindo en primeira persona, que está pasando aquí? Se lo preguntas a ellos que están ali.
E o que está pasando é o que está pasando como no hemisferio norte co jet stream, está pasando aquí no hemisferio sur. É dicir, o jet stream da lá, digamos, está pasando o mesmo e agora está cada vez con máis frecuencia, están chegando no hemisferio sur, todo funciona ao revés que no hemisferio norte, non? Ali as masas cálidas chegan dende o norte, non? Estamos acostumbrados, pois o que está sucedendo é que cada vez é máis frecuente que as irrupcións de aire cálido dende o norte cara a Antártida que disparan as temperaturas. É dicir, o planeta está desconfigurado. Esa é a primeira lección que temos que aprender e está sucedendo en todo o planeta, tanto no hemisferio norte como no hemisferio sur. Nos, evidentemente, nos vamos a centrar no hemisferio norte porque, ademais, é un hemisferio que está notando máis o cambio climático porque, ao fin e ao cabo, hai máis mar, hai máis océano, no hemisferio sur, aquí hai máis terra e, bueno, se nota máis. A corriente en chorro. Que é a corriente en chorro? Bueno, pois é unha corriente que está situada entre os 7 km e os 12 km de altura. Algo moi importante que nos dá unha clave, ademais, de por que chove tanto en Galicia. Esta circulación do aire sempre se move do oeste cara a este, vale? Sempre do oeste cara a este. Isto é algo moi importante de recordar. E como comentaba Jorge, a mí me obsesiona moito a parte histórica do clima. Eu sempre, de feito, o que eu fago se chama historias del tiempo, porque para min é moi importante explicar a xente o papel transformador do clima na sociedade humana e na vida. O sea, dende que a vida é vida, está totalmente gobernada polo clima. Polo tanto, é moi importante tratar de explicar iso, como decía, por exemplo, a Revolución Francesa, e, bueno, aquí podería dar outra charla sobre como o clima influiu en determinados eventos históricos. Efectivamente, a descubriron os japoneses e a utilizaron como a primeira aplicación da corrente en chorro, pois foi para bombardear Estados Unidos no contexto da Segunda Guerra Mundial. Eles o tiñan calado, eles sabían que existía esta corriente, ninguén o sabía nada, solo sabían os japoneses, e nun momento determinado pois a utilizaron para bombardear con uns globos super sofisticados, un sistema tremendo para a época, e basicamente o que querían facer era provocar incendios na costa oeste de Estados Unidos. Foi un éxito, de feito, os estadounidenses estaban tan abrumados co tema que dixeron que nadie publique nada desto, porque era como decir, los japoneses son la leche. Entón, hubo un silencio informativo sobre a cuestión e realmente os japoneses chegaron a pensar que fora un fracaso esta ferramenta, este sistema. Eles pensaron, bueno, se os americanos non dicen nada é que fallamos. Cando non, logo se supo cos anos que foi un verdadeiro éxito e que, pois bueno, que para a época, estamos falando da Segunda Guerra Mundial, utilizar unha corrente de aire así, pero bueno, aplicación bélica da ciencia, non? Que bueno, que hai moitos casos. Ademais, é unha corrente moi coñecida na aviación, vale? Porque os aviones, moitas veces, pois a utilizan para aforrar tempo e combustible. A corrente en chorro, o vimos antes aquí, claro, a representación é fácil, vale? A ves aí. A corrente en chorro non está tan organizada. A veces sí que esta configuración é habitual, pero a veces está rota, non? A veces non está sempre ben postiña, digamos aquí como na imaxe, non? Pero cando está así, é cando un avión pode coller a corrente en chorro. Pero acordadevos da dirección, porque é moi importante. É dicir, solo un avión que sae dende Estados Unidos cara a Europa pode coller a corrente en chorro. Nunca porque iría en contra do aire. E entón, estos anos, pois, houve avións que chegaron a unha velocidade tremenda e aforraban, pois, casi unha hora de trasecto, cando a corrente en chorro está moi potente e pode alcanzar ventos tremendos. De feito, un deles pasou aproveitou que a corrente estaba preto de Galicia e xusto sobre Galicia, pois alcanzou unha velocidade, pois fixade, de 1.200 km por hora, cando a velocidade estándar suele ser uns 800, montado sobre a corriente en chorro. Entón, é unha corriente con moita historia, é unha corriente que coñece moi ben os pilotos e que ten unha influencia determinante na nosa meteoroloxía. Entón, como comentaba Jorge, onde está a corriente en chorro? A ver, hai varias corrientes en chorro no planeta, vale? A nos interesa o chorro polar, que é o que determina a nosa meteoroloxía. Entón, o planeta, hai miles de millóns de anos, houve un cataclismo que fixo que o seu eixe de rotación se inclinase
23,5 grados. Entonces, eso ao final crea un desequilibrio enerxético. É dicir, na zona do Ecuador hai máis calor e nos polos máis frío. E como a natureza, en xeral, odia os desequilibrios, ten que actuar para compensar ese desequilibrio. Entón, que falla a natureza? O planeta. O que fai é enviar aire cálido cara ao norte e aire frío cara ao sur. ¿No? Unha postura moi inteligente. Bueno, pois onde conflúe o aire frío que descende e o aire cálido que ascende, nese límite, na tropopausa, ademais, está a unha altura de, como decía, entre 7 e 12 km, entre o límite entre a troposfera e a estratosfera, temos a corriente en chorro, vale? É dicir, a corriente en chorro neste caso estaría por aquí, vale? E é moi importante a corriente en chorro porque, ao final, a corriente en chorro, dependendo de como este, nos di onde están as masas de aire, é dicir, onde está o frío e onde está a calor, vale? E é moi importante para nós porque, ao final, determina onde se forman as borrascas, vale? As borrascas que nos afectan a Galicia, precisamente, se forman onde conflúen estas masas de aire, vale? Aire cálido subtropical que ascende, aire frío polar que desciende, pois onde conflúen se forman as borrascas. En outono e en inverno soe ser, ademais, concretamente sobre a zona de Terranova, vale? No límite dos continentes, porque ali está o océano, que, bueno, sempre é máis cálido que a Terra en inverno e aí favorece que aparezcan as borrascas. De novo, importante, acordadevos, ventos do oeste, porque as borrascas se forman aquí, pero a pregunta é: como chegan ata Europa? Alguén ten que empurrar as borrascas. O jet stream. O jet stream se encarga de transportar as borrascas que nacen da zona de Terranova ata Europa. Fixade vos nesta imaxe do satélite, aquí se pode ver perfectamente. Seguides? E ademais logo chegan os frentes que barren a comunidade, vale? Porque as borrascas veñen por aquí, chegan por aquí, e os frentes son os que nos afectan a nós, vale? Por eso, por exemplo, en Londres, que dices tú, como llueve en Londres? Pois non. En Ourense, por exemplo, chove moito máis que en Londres. Que sucede? Que as borrascas veñen de oeste cara a este e o que está sucedendo é que se sitúan por aquí os seus frentes, fixadevos. Se sitúan por aquí e aquí meten moita humidade no Reino Unido, pero os seus frentes, os que barren, entran de lleno, fixadevos. Vale? Entón, isto é o noso clima, explicado así como... Por que chove tanto en Galicia? Bueno, porque temos unha corriente en chorro que se move cara a Europa, que nos mete as borrascas, que se sitúa cerca de Irlanda, e os seus frentes barren a península sempre entrando polo noroeste. Ese é o noso clima de toda a vida, por eso chove tanto na nosa comunidade. Pero eso está cambiando. É dicir, o jet stream separa as masas cálidas que ascenden e as masas frías que descenden, pero o planeta se está calentando. Por lo tanto, eso xa non funciona así. E que está pasando co jet stream? Se está debilitando. Se está debilitando, é dicir, o normal en Galicia era isto. É dicir, que o aire cálido ascende, o aire frío descende, o aire cálido alimenta o anticiclón das Azores, o aire frío alimenta as borrascas, vale? E dependendo da estación que estemos, pois isto está máis abaixo ou isto está máis arriba. En primavera e verano, que temos? Aire cálido, vale, moi ben, o anticiclón das Azores sube para arriba, temos bo tempo. En outono e en inverno hai menos radiación solar que falla a borrasca, isto descende un pouquiño, o anticiclón se retira e temos frío e temos chuvia. Estas son as condicións naturais. Situación normal, poderíamos definila de toda a vida, vale? Pero eso cambiou, porque agora o jet stream estáse movendo como creando meandros, como os de un río, e a partir de aí comeza o caos, vale? Comeza o caos, esta é unha situación que se podría aplicar o que sucedeu un pouquiño máis ou menos no mes de agosto deste ano, ocorreu no ano 2019, a xente estaba cabreadísima co tempo, ocorreu no verán, pero só ocorreu en Galicia. Foi unha situación de verdade. Había días que decía, Dios mío, este mapa é para guardalo. Que estaba sucedendo? Bueno, pois a corrente en chorro tiña un meandro descendente clarísimo no océano Atlántico e un ascendente
que collía a parte de, bueno, prácticamente toda España e toda Europa. De feito, foi cando houve a vaga de calor esta terrible do ano 2019 en Europa, que empezaron a caer registros Holanda, Alemania, Francia, unha burrada. En España tamén, e tibias os mapas de temperatura, e era como los galos que aguantaban a los romanos, bueno, pues Galicia aguantando esa vaga de calor. E era porque xusto estaba no límite da corriente en chorro. É dicir, a corriente en chorro descendía por aquí, afectaba a Galicia con aire frío, o aire frío alimentaba pequenas borrascas que estaban afectando a Galicia, pero sobre todo había temperaturas moi discretas que decía, pero que está pasando en España e por que nos non? Pois que estaba xusto no límite. E isto está ocorrendo, como pode vir un mes de suyo. Isto afecta o tempo, e se ven en verán, pois imagínate, a xente está cabreadísima, porque ao final, coa corrente en chorro non sabes o que pode pasar. E poden pasar cosas tan curiosas como esta, ademais, porque ademais o tempo estáse volvendo tolo e ademais dun día para outro hai uns cambios tremendamente bruscos. Porque de repente a corriente en chorro estás na parte ascendente da corriente e te mete el aire africano. Pero eso pode ocorrer en calquera época do ano, que é algo que está sucedendo. É dicir, pode ocorrer en xaneiro, ter unha invasión de aire africano. Evidentemente, o aire africano en xaneiro non estará tan quente como no mes de agosto, pero de repente dices, tú, que hacen estos tíos aí en la playa en enero? É que teñen que estar. E ademais, iso é algo que está cambiando. A xente, é dicir, hoxe, ver a galegos na praia no mes de xaneiro, a quen sorprende aquí? Non sorprende a nadie. O sea, porque as estacións, pum, fixeron, pum, o sea, desapareceron. O sea, o orden natural das estacións xa non existen. E creo que temos todo aquí bastante claro. E iso por qué? Pois é precisamente porque a corriente en chorro está favorecendo situacións de tempo extremo fora de época. E iso só se explica por esta nova configuración da corriente en chorro. Entón, temos aire cálido no mes de xaneiro, que podes ir á praia, e de repente, como che digo, aire frío de orixen polar no verán, que te estropea o verán, e estás enfadadísimo porque non podes ir a la playa en tus vacaciones. E iso é o novo tempo, o que ven aí, digamos, non? Eso é así. E, por exemplo, esta é unha imaxe da Península Ibérica coa nevada de Filomena. Prácticamente toda, o sea, tremenda esta imaxe para ser a Península Ibérica. Non estamos acostumbrados aos episodios como o que tivemos de Filomena. Así, bueno, así colapsaron, por exemplo, Madrid. No, eso estamos a ver. Pero que logo, sen dúbida, hai que mencionar o que sucedeu esta ano. É dicir, esta imaxe, este mapa de casi o revés susto, non? Vemos a Península Ibérica, latitudes medias, prácticamente cuberta de neve, e vemos o que ocorreu en Canadá este verán, rozando os 50 grados, o sea, en Canadá. O sea, unha verdadeira locura. Por qué? Porque en Estados Unidos tamén falas a eles da corriente en chorro, porque aquí en España nos collen a parte de subida ou a parte de baixada, pero que Estados Unidos é moito máis grande que España. Ali a corriente en chorro sube por aquí e baja por aquí. Entonces, tes o país dividido en dous. Entonces, o que está sucedendo, sobre todo esta zona de aquí, que é unha zona seca de xeito natural, California está cada ano novas secas, novas vagas de calor, incendios forestais terribles, como en Galicia, e ten moito que ver coa corriente en chorro, que o que está facendo é, como está moitísimas veces, sube por aquí e mete o aire cálido, e iso foi o que provocou, esta vez, este verán, o aire cálido ascendeu tanto, viñan de unha seca, ademais, e provocou esa verdadeira locura. Entón, ahora mismo estamos ante un novo contexto climático que, para os homes do tempo e para os científicos, non sabes o que as situacións, hai unha incertidumbre tremenda. É dicir, o clima, como coñecíamos, xa non é o mesmo. E esta imaxe, sen dúbida, é a demostración definitiva de que algo está cambiando, porque, como decíamos antes, esta imaxe, o sea, non debería existir esta imaxe, vale? Porque non somos un país de borrascas,
pero non somos un país de furacáns. Ademais, fixadevos que este día nin sequera sabíamos o que iba a pasar. Víamos esta imaxe, sabíamos que é unha imaxe histórica, pero que nin sequera supemos o que nos iba a pasar, porque máis ou menos estás acostumbrado a ver un furacán e dices, bueno, vendrán as chuvias, vendrá... Este día non choveu. Ese día a temperatura máis alta a registrou a estación da Mariña Lucense, que foi onde máis calor hubo. A Mariña Lucense que precisamente en verán é onde marcan as máximas máis baixas, bueno, aí coa Costa da Morte, ¿no? Pero non sabíamos exactamente que iba a suceder. Disparouse, foron unhas condicións de inferno, bueno, aproveitouse para queimar medio Galicia, e incluso houbo mortos. Somos situacións, é dicir, cada ano hai unha situación que colapsa algún país. Canadá, fixadevos Alemania, Filomena en enero, ven un huracán que non sabemos que vai a pasar, e iso é un pouco, e como digo, coas súas repercusións a nivel humano, a nivel social, a nivel económico, e así vamos... Efectivamente. Pero con esta imaxe creíamos que sabríamos todo, a nivel de furacáns, pero que realmente non foi así. A imaxe non é tan nítida como esta, pero isto é historia. Isto desafía a lógica. É dicir, a natureza ten os seus límites, digamos, isto non pode pasar. Bueno, pois pasou, sí que pasou, entonces xa era como a máxima locura. Porque, a diferencia de o furacán Pablo e Ofelia. A diferencia de Ofelia é que Ofelia xa era o furacán cando empezou a ascender cara ao norte. Cando chegou a Galicia, xa nos estaba afectando como furacán, vale? Isto está sucedendo, pero o que non pode suceder é que un furacán se forme fronte ás costas de Galicia, é dicir, pode chegar un furacán formado e que nos afecte, de forma directa ou indirecta, pero que un furacán se forme, eso é algo que te dice, no, a natureza non permite eso. Pois sí que lo vimos. O furacán Pablo se formou frente ás costas de Galicia. Se intensificou de ciclón a furacán de categoría 1 frente ás costas de Galicia. As costas de Galicia, coas súas aguas tan frías, que ademais hai un concepto que se chama a cizalladura, que é algo propio das nosas latitudes, que basicamente o que vai barrer. Te intentas ser un furacán, intentas, pero hai un vento, digamos, que sopla que impide que... Entón, a natureza pon ese límite. Ti aquí non podes estar porque eu non che deixo estar, vale? Porque poño todas as condicións extremas para que ti non podas evolucionar aquí, vale? Sin embargo, Pablo barreu e dixo, non, pois eu vou a formarme. E aí foi clave a corriente en chorro, vale? Que sucedeu co jet stream? Principio, a locura máxima. Primeiro, era unha borrasca. A corriente en chorro estaba moi ondulada, entón o que fixo o jet stream foi baixar cara a zona subtropical e transformarse para empezar de borrasca a tormenta tropical. As súas características son diferentes. Unha borrasca, por exemplo, ten un frente, os ciclóns tropicais teñen outro tipo de características, como, por exemplo, teñen o típico ollo dos furacáns. Son fenómenos diferentes, digamos, non? Entón, o primeiro que fixo foi pasar de borrasca a tormenta tropical, o cal xa nos chamou bastante atención, porque o normal suele ser ao revés, é dicir, que unha tormenta tropical ascenda e se transforme nunha borrasca, nun proceso que se chama extratropicalización e que ademais hoxe falamos na Voz de Galicia sobre eso, porque é o que pode pasar, por exemplo, con Larry. É dicir, Larry ahora mismo está no medio do Atlántico, este podría ser Larry ahora mismo perfectamente, ten categoría entre 2 e 3. Que é o que pode pasar con Larry? Pois que nun momento determinado, en vez de moverse polos ventos alisios cara ao Caribe, ascenda cara ao norte, se cruce con aguas moi frías e con esa cizalladura que vos digo, con esos ventos, e que se transforme nunha borrasca convencional. Que pasa? Que pode ser unha borrasca moi potente que afecta a Galicia e ya la liamos. Pero isto non pasou con Pablo. Entonces, Pablo baixou, se convertiu en tormenta tropical, e entonces volveu a ascender para arriba. Entonces, a lógica nos decía, bueno, pero cando chegue a esta zona de aquí, volverá a convertirse en borrasca, digo eu, o desaparecerá, non? Pois a medida que iba ascendendo, se iba intensificando e acabou converténdose en furacán de categoría 1. Logo se desfixo, non pasou de aí, pero claro, eso nunca tiña que haber sucedido. Estamos falando de algo histórico, que mereceu de feito o
o premio da Real Academia de Ciencias por este artigo, porque sin dúbida isto é algo que, bueno, falei con moitísimos meteorólogos, é dicir, en plan, bueno, aos científicos sempre lle costan ser contundentes coas súas afirmacións, pero cando dices, oye, mira, isto non debería haber pasado, non? Ao final, a lectura que faz non é dicir, sí. E Jorge contou unha anécdota que a min me pasou que foi así, porque antes de que chegara a Ofelia, eu falei con un científico que decía que se as cousas iban como están, que máis tarde ou máis temprano os furacáns iban a chegar a Galicia. Bueno, por ese artigo me caeron, o sea, hai xente que, bueno, que non me fala dende entonces. Eso pasou un mes antes de Ofelia, é dicir, eso pasou un mes antes desta imaxe. Foi o 15 do 10, pois o 15 do 9, publicamos o artigo. Entón, a lección que nos deixa o jet stream é que o tempo sí está tolo, agora sí que de verdade que está tolo, pero que hai unha explicación, que é a corriente en chorro que determina a nosa meteoroloxía e que está cambiando o clima, o noso clima, e que ao final está provocando que as estacións sean cada vez máis caóticas e que teñamos eventos sobre todo de temperaturas extremas, que poden ser tanto frías como cálidas, e de logo secas, porque unha cousa que fai a corriente en chorro, cando está esta parte, cando a corriente en chorro está aquí, o aire cálido que ascende, aquí alimenta o anticiclón das Azores, é dicir, os anticiclóns e as borrascas, como seres humanos, comemos. Cando temos borrascas? En outono e en inverno. Por qué? Porque hai menos radiación solar, aire máis frío, se alimentan de borrascas. Cando temos anticiclóns? En primavera e verano, porque hai máis radiación solar, chega o aire cálido e o anticiclón aliméntase de aire cálido. Cando de repente a corriente en chorro está moi ondulada e mete moito aire cálido, é cando un anticiclón pode pasar a ser o que se chama anticiclón de bloqueo. Hai tanto aire cálido e o anticiclón se sinte tan cómodo que se pone aquí e non hai quen o mova. Entonces, bloqueo porque van pasando os meses, é dicir, chegamos ao outono e inverno, cando chegan as borrascas, pero o anticiclón está tan cómodo con tanto aire cálido que non se move, entón bloquea o paso das borrascas. E iso, cando aparece unha seca. É dicir, por que aparecen as secas en Galicia? Moitas deles están completamente relacionadas con unha ondulación do jet stream, un anticiclón moi potente e as borrascas que teñen que tomar novos camiños. De feito, algo moi común aquí en Galicia é cando aquí fai bo tempo, onde fai mal tempo é en Canarias. É dicir, porque o que está pasando é que como anticiclón das Azores está aquí e non na súa zona habitual, por eso das Azores, do archipiélago portugués, que eso é basicamente a súa base durante o inverno, pois as borrascas, como non poden afectar a Galicia, dicen, concho, eu por aquí non podo pasar, entón, ou me vou moi para o norte, ou me vou moi para o sur. Entón, durante o inverno, pois ocorre, é dicir, cando en Canarias fai bo tempo en inverno, en Galicia non, pero cando corre cosas como estas, pois se invirten as situacións. E nada máis, comentar, solo, antes estábamos falando do tema dos puntos de non retorno. Isto é algo moi importante porque non sabemos que vai a pasar co clima. Susana falou dos escenarios, vale? Os escenarios, as proxeccións, digamos, ¿no? Porque as proxeccións é algo moi importante porque teñen en conta como vamos a evolucionar, é dicir, que vamos a facer? Vamos a seguir como estamos? Entón, nos vamos a un escenario de máis emisións de CO2 e dependendo de canto CO2 emitamos e poñamos na atmósfera, pois hai como diferentes posibilidades, non? Entón, houve un artigo, este é un dos artigos, tremendo, teve unha repercusión brutal, que puso en riba da mesa o feito de, mencionouse o punto de non retorno. Pero acordadevos de que o punto de non retorno é un concepto que se está utilizando demasiado, porque é un concepto físico puramente, vale? Que está sucedendo? Que o sistema climático, o noso sistema climático, que é un sistema climático casi que poderíamos decir perfecto, que mantén a temperatura por enriba en torno aos 15 grados, antes Susana ha dicho a importancia do CO2, non? Fixadevos en Marte non hai efecto invernadoiro e a súa temperatura de 80 grados baixo cero, en Venus hai un desbocado de 400 grados. Nós temos un efecto invernadoiro completamente que poderíamos definir como perfecto, e a temperatura é ideal para que a auga este en estado líquido, vale? Porque a auga no universo existe, pero que nós coñezcamos solo está en estado líquido
no noso planeta, e iso ten que ver co efecto invernadoiro. Entón, os científicos nos din, dependendo de como nos comportemos, a temperatura pode subir máis ou menos, non? Entón, entre 1 e 3 grados, que é un escenario seguro, o sea, cando a xente fala do 1,5, eu falaba co director de tese de Susana, tes que vender ese mensaxe porque entonces soltas, amarras. Non podemos decirlle a xente que nos vamos a un escenario de 3, porque entonces a xente, é dicir, tes que darlle como esperanza de que hai un horizonte que nos podemos manter aí para incentivar a xente a facer cousas, sabes? Pero realmente, cando falas cos científicos, nos estamos indo a un escenario entre 1 e 3 grados prácticamente seguro cando rematemos o... Entón, aquí poden empezar a colapsar diferentes cousas. O xeo da costa este da Antártida, o mesmo con Groenlandia, que xa comentou Susana, é algo moi importante o que está pasando nos polos, porque se o planeta ten a súa temperatura tan perfecta é gracias a que refrigeran os polos, senón estaría desbocada a temperatura. E entre 3 e 5 grados, pois os científicos nos din que unha serie de sistemas naturais empezarían a colapsar, e un deles sería a corriente en chorro. É curioso, porque Amazonas é un lugar increíble, crea o seu propio clima. O sea, o Amazonas crea a súa propia chuvia, se debe ver a sí mesma, e é un sumidoiro, o sea, ao final casi é balance cero de CO2. Como poderíamos definir o colapso no Amazonas? No momento no que a selva emita máis CO2 do que pode absorber. Bueno, pois eso xa pasou. Se publicou un artículo fai pouco na revista Nature e se dixo, estos señores que estábamos pronosticando para un ascenso de temperatura de 3 a 5 grados, xa está pasando. Non sabemos se foi algo aislado ou se é o comezo dunha nova tendencia. Eso é algo que todavía non o sabemos. E que metan o jet stream entre os 3 e os 5 grados, sinceramente, non sei moi ben que significa, porque a corriente, agora mesmo, para min, non sei se pode estar peor do que está. Pero, ao final, o que quero dicir é que o clima, o sistema climático, descansa sobre unha serie de pezas, que poderían ser todas estas, que son fundamentales. Isto é como un efecto dominó. E unha delas é o jet stream. E nada, e espero que entenderades a importancia que ten esta corriente en chorro, que forma parte do meu traballo diario, falo moitísimas veces, o sea, teño amigos que me chaman jet stream, das veces que falei do jet stream, de verdade, e sí. E ademais o meu artigo da tese, que espero publicar moi pronto, pois fala do jet stream. E nada, pois é un concepto físico e espero que neste rato que aprenderedes un poquinho máis e entenderedes. Moitas gracias.